Benvidos ao resumo de novas sobre software libre e tecnoloxía. TextSnatcher é unha aplicación libre e sinxela que nos permite extraer os textos das imaxes. Por detrás traballa coa potente ferramenta libre Tesseract. Existen moitas ferramentas para realizar este traballo de extracción de textos, pero TextSnatcher facilita moito o proceso. Permite aos usuarios copiar rapidamente texto de calquera imaxe na pantalla ao portapapéis do sistema. Do 24 ao 26 de xaneiro de 2025, o Centro Social de O Gorgullón, en Pontevedra, acollerá a quinta edición de Hobbypong Global Game Jam, un evento gratuito que reunirá entusiastas e profesionais de toda Galicia para crear videoxogos nunha fin de semana. Desenvolvedores, ilustradores, guionistas, músicos e outros creativos terán a oportunidade de unirse ao movimento global da Global Game Jam, onde milleiros de persoas participan simultaneamente desde todos os recunchos do mundo. A Atlántica Conf, un dos grandes eventos tecnolóxicos en Galicia, prepárase para a súa próxima edición na Coruña. Este congreso celebrarase os días 13 e 14 de xuño na Facultade de Informática. Contará coa participación de moitos relatores e comunidades tecnolóxicas. A Atlántica Conf destaca polo seu enfoque na experiencia presencial, optando por non gravar as sesións para fomentar a interacción e participación directa dos asistentes. Os organizadores abriron un período para a presentación de propostas de charlas, ofrecendo beneficios como entradas gratuitas e posibles coberturas de gastos para relatores seleccionados. Haberá entradas disponibles a prezo Early Bird e descontos para colectivos pouco representados no sector tecnolóxico. Publicado outro programa de Mancomún Podcast, Datos para as investigacións, con Álvaro Teotonio. De onde sacan os investigadores os datos para facer as súas pesquisas? Intentaremos dar resposta a esta e outras preguntas con Álvaro Teotonio, psicólogo analista de datos na Universidade Carlos III de Madrid. O 18 de xaneiro, en horario de 6:15 a 8:15, terá lugar no Ateneo da Coruña a charla de Python Coruña de xaneiro de 2025. Nesta ocasión teremos como poñente a Aerie e despois gozaremos dunha merenda con embutidos e queixos. Nesta nova charla continuaremos falando sobre unha das ferramentas máis extendidas para o procesamento de grandes volumes de datos, PySpark. Flex é unha ferramenta innovadora de código aberto desenvolvida polo Centro Común de Investigación da Comisión Europea para estimar a profundidade da auga e mellorar o mapeo de inundacións, especialmente en mapas derivados de satélite, incorporando a topografía do terreo. Ao mellorar as predicións de áreas inundadas, contribúe a unha xestión de emerxencias máis efectiva en toda a UE.